Bueno, bons días. Empezamos cando estedes todos dispostos. Empezo. Moi ben. Bueno, moi bons días. Acabamos de rematar o Consello da Xunta do Xoves e, como sempre, darei traslado dos asuntos máis importantes e a disposición nos lugares habituais todos os demais. Empezamos por un nomeamento da delegada da Xunta de Galicia en Uruguai. Como saben, a Xunta de Galicia ten dúas delegacións permanentes fora da nosa comunidade, unha en Argentina, na cidade de Buenos Aires, e a outra en Uruguai, na cidade de Montevideo. A toda agora, e durante os últimos anos, Alejandro López do Barro, o delegado da Xunta en Argentina, era o que ocupaba tamén as funcións de delegado en Uruguai, pero agora reforzamos a presenza da Xunta en Uruguai con o nomeamento dunha persoa como titular desta delegación, é dicir, a partir de agora tomará posesión a semana que ven a delegación da Xunta en Uruguai terá unha delegada propia. Alejandro López do Barro seguirá no seu cargo e na delegación de Uruguai o seu Consello da Xunta de Galicia nomeou a María Elvira Domínguez Alonso como nova delegada da Xunta en Uruguai. Licenciada en Ciencias Económicas e da Administración, exerceu durante toda a súa vida diferentes cargos en entidades empresariais e comerciais, foi a presidenta da Comisión Fiscal da Casa de Galicia e foi tamén presidenta da Asociación de Empresarios Gallegos del Uruguai. Dende a semana que ven será delegada da Xunta de Galicia en Uruguai. Entrando xa en acordos das diferentes consellerías, empezamos con Consellería de Educación, o Consello da Xunta de Galicia. Hai dous acordos relacionados con educación. Doulle o visto bo a posta en marcha dun programa de análise bibliométrico das universidades. Ten que ver coa produción científica das diferentes universidades. Saben vostedes, os artigos e os estudios que publican unha universidade, o seu impacto son un dos indicadores que sirven para, entre outras cousas, medir a excelencia e o posicionamento do ranking dentro do ranking das universidades das diferentes institucións. Por lo tanto, a Xunta considera que é bo coñecer dun xeito meticuloso a produción científica dos investigadores e dos autores das universidades e tamén medir a visibilidade e a trascendencia que teñen os seus traballos. A toda agora, isto o facía cada departamento, cada facultade, de xeito individual, despois era necesario aglutinar e sistematizar todos estes datos e ter unha visión de conxunto que moitas veces non é unha visión exacta. Por lo tanto, o seu Consello da Xunta aprobou o desenvolvemento dun proxecto de análise bibliométrico que vai evaluar a produción científica en conxunto das tres universidades. Este traballo vai levar a cabo o Consorcio Interuniversitario do Sistema Universitario de Galicia e é un proxecto a 3 anos que, empezando por este ano, que conta cun orzamento de 710.000 euros. Este é o primeiro acordo en materia de educación, o segundo ten que ver co Campus Industrial de Ferrol, que foi o primeiro campus acreditado como campus de especialización no ano 2021. Como saben, a aposta da especialización, a aposta da Xunta de Galicia para un modelo de organización que intenta facer determinados campus máis competitivos, o que permite ofrecer unha formación de máis calidade aos alumnos e, ademais, tamén permite conectar as ensinanzas que se imparten nese campus co entorno e coa dinámica das empresas e da economía desa zona. Xa digo, o Campus Industrial de Ferrol foi o primeiro que se acreditou como campus de especialización nos sectores naval e industrial. Eso implicou que xa o ano pasado se asinara coa Universidade da Coruña, que depende deste campus, un primeiro convenio de 1,8 millóns de euros. E hoxe o que aprobou o Consello da Xunta é prácticamente duplicar a aportación inicial, dado a boa marcha desta especialización, e dotar este campus de especialización como tal campus co outro convenio de 1,5 millóns de euros, o cual vai supoñer que en apenas 2 anos o campus de Ferrol reciba como campus especializado 3,3 millóns de euros. Que perseguimos con estas cantidades? Primeiro, potenciar a investigación, medidas, por exemplo, para a captación e retención de talento investigador neste campus, tamén contratar investigadores con amplia trayectoria internacional
e tamén impulsar o desenvolvemento de programas de doutoramento industrial que estén conectados, como decía antes, co tecido productivo que existe en Ferrolterra. Tamén queremos potenciar a transferencia de coñecemento, isto ten que ver moito con apoiar a produción de patentes e a súa transferencia ou patentes que se diseñen no campus especializado e que despois se transfiran ás empresas. E, por último, internacionalización. Se busca con este convenio incrementar os títulos compartidos con universidades estranxeiras, aumentar os títulos bilingües e fomentar tamén a colaboración con centros de investigación estranxeiros. Para todas estas finalidades, este segundo convenio, que se engade ao anterior, e que xa digo supón que se destiñen ao campus especializado en Naval Industrial de Ferrol, dependente da Universidade da Coruña, 3,3 millóns de euros entre o ano 22 e o ano 23. Cambiando de consellería, a vicepresidencia segunda propuso e o Consello aprobou un convenio para seguir, nun mundo tan dinámico como local, seguir analizando a normativa que regula o mundo local, tanto o marco legislativo como o que ten que ver con regulamentos e decretos, seguir actualizando, xa digo, aceitando os cambios que se produciron, pois, nos últimos anos, se hai que remontarse máis alá, dende que entrou en vigor a Lei de Administración Local de Galicia, que é do ano 97. Este convenio, asinamos un convenio, de 50.000 euros con estas finalidades, se asina co Universidade de Vigo e que vai executarlo en coordinación coa Universidade de Vigo vai ser o grupo de expertos Red Locales. Como saben vostedes, é un foro de expertos en materia de municipalismo que xa ten colaborado non só coa Xunta de Galicia, con outras administracións en temas relacionados con a administración local e, sobre todo, coa súa evolución e novas propostas. Xa asináramos un convenio coa Red Locales este mesmo ano para crear unha cátedra institucional de bo goberno local que vai un pouco no mesmo sentido. Análisis da realidade local, propostas de cambios e agora estes 50.000 euros son para cambios adecuacións no eido normativo. Cambiamos de consellería, neste caso a Axencia Galega de Turismo, dependente da Presidencia, dentro dese plan nacional, dentro do Plan Xacobeo, Plan Xacobeo Next Generation, o cal recordo que se lle adican 27,4 millóns de euros para a rehabilitación de bens de interés cultural que estén nos entornos dos camiños xacobeos. O Consello da Xunta de Galicia aprobou outra intervención, xa digo, dentro deste plan, por un valor de 480.000 euros para rehabilitar a cárcere vella de Tui e convertilo nun centro de acollida de visitantes e peregrinos. O convenio vai ser co Concello de Tui e o que queremos é ter adaptado este antigo edificio que está no casco vello de Tui para seguir adicando a acollida de peregrinos, interpretación do camiño, en fin, dentro do enorme boom que está vivindo especialmente todos os camiños, pero o portugués con as cifras espectaculares este ano, é punto de partida de moitísimos camiñantes que despois chegan a Santiago, por lo tanto, queremos seguir intervindo nesta cidade, para iso este convenio dentro do Plan Xacobeo Next Generation de casi 500.000 euros para rehabilitar. Se trata de mellorar a accesibilidade, mellorar as instalacións interiores deste edificio no cárcere vello de Tui, que está declarado BIC dende o ano 60, digo porque era un dos requisitos, dende o ano 67. O segundo acordo de turismo ten que ver cunha convocatoria que os aprobou o Consello da Xunta de Galicia para seguir axudando os establecementos hosteleiros e turísticos de Galicia, que tiveron tantos meses tan difíciles no pasado recente e que necesitaron, ademais, facer moitas adaptacións que tiñan que ver coa situación sanitaria que había naquel momento, pero que isto non lo trasladan os propios profesionais de hostelería. Hai moitos cambios que viñeron para quedarse, que a clientela agora demanda xa como imprescindibles e, polo tanto, isto require investimentos importantes e para iso son estas axudas da Xunta de Galicia. Estou falando de necesidade de ampliar os locais, para que haxa maior distancia, necesidade de solucións domóticas para impedir canto menos contactos mellor. Estou falando de portas con células fotoeléctricas, chaves digitais, en fin, unha serie de melloras na ventilación, medidores de CO2, climatizacións, todo o que ten que ver con ventilación e que son obras agora moi demandadas. Xa digo que tiveron un importante auxe naquel momento obrigado por mor da pandemia, pero que agora xa se convertiron en hábitos saudables que a clientela demande, polo tanto,
os hosteleiros demandan tamén e necesitan tamén axudas para facelo. O ano pasado se concederon axudas por casi 6 millóns de euros, este ano se fai esta convocatoria cun orzamento de algo máis de 3 millóns de euros. Por tanto, non é a intensidade da axuda do ano pasado, tamén as circunstancias son diferentes, pero seguimos con estas axudas. Van dirixidas a todas as empresas de hostelería, tanto de aloxamento como de restauración, que estean en Galicia, e quedan excluídas as vivendas de uso turístico e tamén, lóxicamente, quedan excluídos aqueles titulares de calquer establecemento que xa recibiran axuda o ano pasado. Por lo tanto, queremos chegar ao maior número de destinatarios posibles e queremos que os beneficiarios deste ano sexan xente que ano pasado non se pudo beneficiar. Son axudas dun máximo de 50.000 euros por solicitude e o tipo de investimentos, pois, xa decía, medidores de CO2, aparellos de renovación de aire, de climatización, obras para ampliar os espazos e, polo tanto, as distancias e todo o que ten que ver con aparellos de domótica. Cambiando de Consellería, Consellería de Sanidade, o Consello da Xunta deulle o visto bo os convenios que vai asinar a Consellería de Sanidade con entidades sin ánimo de lucro para prevención de conductas aditivas. Saben que aposta a Xunta de Galicia por fomentar hábitos de vida saudables, por evitar condutas que logo den lugar a patoloxías moito máis difíciles de solucionar, nos leva a colaborar con estas entidades, insisto, sin ánimo de lucro, que traballan na prevención e no fomento de actividades deste tipo. É unha convocatoria a 3 anos, dende este ano 2022 ata o ano 2025, e o que fai é cofinanciar proxectos de prevención, como decía, de conductas aditivas que promovan estas entidades. Son máis de 2 millóns de euros os que imos destinar a esta finalidade, dos cales 400.000, por dar algún detalle máis, proceden do tramo autonómico que corresponde á Xunta de Galicia dentro do 0,7% das persoas que deciden asignar o seu 0,7% a fins de carácter sociosanitario. Por lo tanto, desa parte que corresponde á Xunta, 400.000 euros, dos 2 millóns, o resto é con fondos de outro orixe, ímolos a dedicar a cofinanciar estes proxectos. Dúas novedades principais. Primeiro, este ano estas axudas se van a dar con anticipo do 100% para non obrigar precisamente a facer estes anticipos ás entidades que non teñen ánimo de lucro e que, polo tanto, ás veces les costa un esforzo moi grande ter que adiantar os cartos antes. Este ano os anticipos serán do 100%, e aquelas entidades que reciban cantidades de máis de 150.000 euros, aparte de facer as justificacións habituais, deberán tamén aportar o informe dunha asesoría externa independente que diga que todos os cartos foron adicados exactamente ás finalidades para as que se subvenciona. Outro acordo máis de sanidade importante e que ten que ver coas mellora da atención que presta a sanidade pública galega. Saben que estamos agora mesmo inmersos en varios proxectos de ampliación e modernización dos hospitais e dos centros de saúde. Esta mesma semana visitábamos as obras do Hospital do Gran Montecelo, tamén en todo o que ten que ver co persoal e tamén unha parte moi importante todo o que ten que ver coa renovación e a dotación aos centros sanitarios de aparellos tecnolóxicos que a veces supoñen grandes avances e que, ademais, se trata dunha tecnoloxía en constante movimento, en constante investigación e, polo tanto, supón un investimento para estar actualizado ao mellor servicio constante. Os autorizamos a compra de 8 novos equipos de radioloxía vascular e neurovascular por valor de 8,4 millóns de euros. Vai ser tecnoloxía que chega por primeira vez, por exemplo, ás áreas de Ferrol, de Lugo e de Ourense, algúns dos aparellos que se van comprar, noutros son renovacións dos que había. O máis importante, vai evitar que centos de pacientes teñan que facer os desplazamentos que están facendo agora, pois ás veces os de Ourense hasta Vigo, os de Lugo hasta Coruña. Isto vai permitir que estes tratamentos cardiovasculares se podan dar na propia cidade onde se reside, polo menos nun entorno moito máis cercano. Son, en concreto, 4 sistemas de radioloxía vascular intervencionista, que son equipos que permiten observar o interior do corpo e tratar patoloxías de un xeito moito menos invasivo que unha cirurxía. Se van renovar os sistemas dos hospitais universitarios, xa dispoñían deles da Coruña e Ourense e do Cunqueiro, e se vai instalar este aparello, non había toda agora, por primeira vez, no Arquitecto Marcílio de Ferrol. E, por outra banda, estes 4 aparellos máis, en total eran 8, de radioloxía neurovascular intervencionista, orientados ao tratamento de enfermidades do sistema nervioso central, medio espinal, columna vertebral e a cabeza. Vanse renovar os equipos que había nos hospitais de Coruña e de Santiago e se van instalar por primeira vez en Lugo e en Ourense.
Por lo tanto, ou vascular ou neurovascular, en Lugo, en Ourense e en Ferrol, como les decía, van ser equipos que se instalen por primeira vez e evitarán desplazamentos de centros de persoas que ata agora tiñan que ir a outra cidade para recibir este tratamento. Isto se enmarca dentro do esforzo que está facendo a Xunta de Galicia, insisto, en adquirir aparellos de última xeración, 61,3 millóns de euros imos investir este ano nestas finalidades. Cambiando de asunto, Antega, depende da Consellería de Facenda, os dimos o visto bo a un novo proxecto que o que busca é, dentro desa intención da Xunta de Galicia de achegar cada vez máis as novas tecnoloxías á cidadanía, dende o punto de vista da relación coa Xunta de Galicia, e que cada vez máis trámites se poidan facer dun xeito sinxelo e a través das novas tecnoloxías, é dicir, que sexan accesibles. O que fixemos foi poñer en marcha un proxecto que se chama Móvil Xunta EU, que permitirá ter acceso a todos os servicios da Administración digital dende o teléfono móvil. É dicir, moitos servicios que ata agora ou non eran accesibles, ou sobre todo sí que o eran, pero eran accesibles a través dun ordenador, non o eran dende un móvil, con todo o que se entraña, o que queremos é que todos eses dende un móvil se poidan acceder. É dicir, non será necesario entrar na web da Xunta de Galicia, non será necesario facer unha serie de trámites que ata agora podían ser un pouco máis engorrosos, sino que dende un app, dende o noso propio móvil, se vai poder facer, por exemplo, consultar e xestionar datos persoais a través da carpeta cidadá, pedir cita coas oficinas de atención á cidadanía e ao rexistro, asinar de xeito electrónico documentos administrativos da Xunta de Galicia, descargar certificados, acceder a tarxetas da Administración Autonómica como carne SOBE ou a tarxeta de familia numerosa, xa digo, en definitiva, a través dun app moi sinxela, moi intuitiva e que permite acceder do teléfono móvil. A nosa intención é que a primeira versión da app este xa, logo do acordo de OSE, en servicio este mesmo ano, no último trimestre, e que despois xa este totalmente desplegada no primeiro semestre do ano 2023. Cambiando de Consellería de Educación, pero esta vez na súa vertente de competencias culturais, hoxe tomamos un acordo moi importante que ten que ver moito coa potenciación da nosa cultura e, sobre todo, do diálogo en todo o sector cultural para intentar, con ese diálogo e con os resultados dese diálogo, pois facer masa crítica e ser máis forte frente ás oportunidades. Estou falando de noso convencemento de que o convencemento do sector de que o sector cultural non pode quedar fora dos fondos Next Generation, baixo ningún concepto, e igual que hai PERTES para outros eidos, como a saúde, a automoción, o naval, o sector agroalimentario, consideramos absolutamente necesario que haxa un PERTE orientado a todo o que ten que ver coas industrias culturais. E para iso, seguindo as indicacións que se nos deron respecto á elaboración de proxectos, o que queremos é concentralo, telo todo preparado, ganar tempo e cando se fagan esas convocatorias, insisto, o normal sería facelo nunha convocatoria de PERTE cultural dende a Administración do Estado ou, senón, volver a insistir nas ventaxas que cada vez hai máis comunidades autónomas que sosteñen o mesmo, nas ventaxas da descentralización e asignar a cada comunidade autónoma, e moito máis se ve no eido cultural, unhas cantidades para que, cumprindo todas as normativas, se poidan facer un PERTE descentralizado. Precisamente para facer forza nos argumentos de que isto sería o convite, a Xunta de Galicia leva meses falando co sector cultural e hoxe o Consello da Xunta de Galicia deulle o visto bo a este proxecto conxunto que lle enviaremos ao Goberno Central, pediremos, xa digo, que faga esa convocatoria, igual que lle van pedir outras comunidades autónomas, ou cando menos que descentralice. Son 400 millóns de euros o valor total dos proxectos, das propostas que incluye este acordo conxunto, insisto, entre a Xunta de Galicia e máis de 120 entidades do sector cultural, 19 propostas, por darles algún detalle máis, desas 19, 8 son proxectos deseñados directamente pola Xunta de Galicia, falando co sector, pero diseñados pola Xunta de Galicia, un chamado Cultura Emerxente para difundir os resultados dos procesos creativos dentro e fora de Galicia, outro chamado Cultura Circular para a digitalización da cultura, terceiro proxecto chamado A Nosa Pegada, que busca crear unha base de datos con todos os bens patrimoniais galegos e poñelos en marcha nunha plataforma, outros chamado Museo Plus para potenciar a innovación dos museos que existen en Galicia, quinto proxecto con fins dos verdes castros para a recuperación do patrimonio arqueolóxico, sexto chamado Ribeira Sacra para reforzar a conservación desta zona con vistas á súa candidatura a Patrimonio Mundial, sétimo proxecto Estelae 5.0, impulsar a digitalización dos recursos patrimoniais en torno ao Camiño de Santiago,
E o oitavo proxecto, Proxecto Nos, para garantir a presencia do galego nas novas tecnoloxías. Estos serían, dentro desas 19 propostas, as 8 diseñadas específicamente pola Xunta de Galicia, se completa con outras 11 propostas nas que tamén participou a Xunta de Galicia, pero están impulsadas directamente por diferentes entidades do sector cultural e, son moi variadas, dende a recuperación de oficios tradicionais, crear unha librería de sons e ritmos tradicionais galegos, estudios sobre o impacto da música en pacientes con enfermedades neurodegenerativas ou fomentar as artes escénicas no rural. Xa digo, 11 propostas máis que se engaden as 8 directamente diseñadas pola Xunta de Galicia e que conforman ese paquete de 400 millóns de euros co que aspiramos a fondos Next Generation dentro desa convocatoria dun PERTE cultural que están reclamando as entidades, as asociacións culturais, o sector cultural en definitiva e tamén moitas comunidades autónomas e, senón, insisto, como segunda opción a través dun PERTE descentralizado. Cambiando de Consellería de Medio Rural, seguimos potenciando todo o que ten que ver con o noso sector agroforestal para mellorar a súa productividade e tamén para potenciar o relevo xeracional, e iso se consigue, entre outras ferramentas, sen unha dúbida, a través da formación. Por iso, hoxe, o que fixemos é darlle o visto bo a aumentar case un 10% as prazas nos ciclos medios e superiores da FP agraria, en concreto a que se imparte nos centros de formación e experimentación agroforestal para o vindeiro curso 2022-2023, que son os centros de formación profesional que dan formación especificamente de tipo agroforestal ou agrario. Pasamos de 271 prazas que había neste curso que rematou a 299, en concreto a distribución sería 125 prazas no centro de Guísamo, 15 no Pedro Murias de Ribadeo, que ademais é unha formación dual, 40 no centro de Lorizán, 42 no de BCRA e 77 en Sergude, en Boqueixón. Xa digo, aumentamos máis dun 10%, isto vai en consonancia coa aposta clara que coñecen da Xunta de Galicia pola formación profesional e moito máis pola formación profesional conectada directamente cos sectores productivos máis propios de Galicia, como é todo o que ten que ver co sector agroforestal. Penúltimo acordo ten que ver con emprego e con formación. O que fixemos é seguir intentando conectar as necesidades das empresas coas necesidades formativas das persoas. A chegada de novas tecnoloxías e a digitalización, dende logo, serán postos de traballo, pero tamén o que xeran son necesidades novas na formación das persoas que traballan nas empresas. Por lo tanto, o que non queremos é que suceda que moitas veces as empresas non son capaces de atopar persoal cualificado para os novos postos que demandan e, ao mesmo tempo, siga habendo persoas a busca de emprego sin a necesaria formación para poder ocuparlos. Por tanto, o que queremos é asustar a formación dos traballadores con esa demanda nova de emprego que hai na actualidade e, para iso, dende logo, consideramos que o mellor é conveniar coas empresas que son as que demandan estes novos postos de traballo e as que mellores conocen esas novas necesidades formativas. Por tanto, asinamos convenios, algúns xa foron asinados, en total con 9 entidades de varios sectores productivos, 15.500 persoas, máis de 500 cursos e casi 6 millóns de euros de fondos europeos nestas accións formativas. Asinamos, como dicía xa algúns, en maio o Goberno galego asinara convenios con os clúster TIC de Galicia, con a Clunaga do sector naval, con CEAGA da automoción, a SIME do metal e Cluergal de enerxías renovables. Pois ben, o que fixemos hoxe foi dar o visto bo a novos convenios con novos clústeres con esta mesma finalidade que lles decía antes. Hoxe autorizamos 4 novos convenios coa Fundación Laboral da Construción, a Federación Galega de Comercio, o Clúster Tecnolóxico Empresarial das Ciencias da Vida de Galicia, Bioga, e a Federación Galega de Redeiras Artesás. Ao final son 2,2 millóns de euros que permitirán mellorar a formación de máis de 5.000 persoas e formación, xa digo, axeitada os postos que a día de hoxe se están demandando. Isto está dentro do Plan Galego de Formación, no que a Xunta de Galicia inviste máis de 100 millóns de euros no ano 2022. E último acordo, un acordo entre o Servicio Galego de Saúde e as universidades, no que buscamos dentro da política xeral do Sergas de ofrecer a mellor asistencia aos pacientes e, polo tanto, insistir na formación dos estudantes de medicina para que poidan prestar esa mellor asistencia. Isto, por un lado, por outra banda, este convenio, a súa segunda finalidade, o que busca é permitir que aqueles profesionais que xa están traballando nos hospitais galegos poidan tamén
desenvolver unha parte de investigación que, sen ninguna dúbida, vai redundar tamén na asistencia que lle están dando os pacientes. Por lo tanto, o que buscamos con este convenio, esta doble finalidade, como se concreta, é, primeiro, permitindo que os estudantes de medicina, estou falando, non MIR, poidan facer prácticas nos propios centros sanitarios, que lles permite coñecer o día a día da súa profesión, con todos os recursos que ten o Sergas, e ao mesmo tempo tamén facilitamos que os que xa están traballando, os profesionais, poidan realizar unha parte, poidan dedicar unha parte da súa actividade, a actividade investigadora, que redunda, sen unha dúbida, na mellora da actividade asistencial que prestan. Son convenios, xa digo, coas 3 universidades, Santiago, Vigo e Coruña, que permite o uso das institucións sanitarias que están nestas áreas con obxectivos docentes e de investigación. Vímolo facendo no ano 2001 e este ano imos destinar 4,7 millóns de euros ao longo deste ano. E estes son os acordos máis importante, me decía, que tomamos hoxe na Consellería da Xunta de Galicia, queda a súa disposición para calquera dúbida e o resto dos asuntos, como sempre, a súa disposición na web e nas notas das consellerías. Moitas gracias. Sobre temas de Consello, presidente, nese parte da industria cultural, deses 400 millóns de euros están incluídos cantos, que cantidade de fondos Next Generation, e tamén para a hora de pensar ou aspirar a un PERTE autonómico, PERTES autonómicos na cultura, en que prazo estaríamos movendo? Cando poderíamos saber se existe esa posibilidade? Sí, pois precisamente, a cantidad de axuda non a sabemos todavía porque non está convocado un PERTE no eido cultural. O que queremos é, precisamente, evitar o que estamos vendo, a atomización de PERTES, que ao final o que provoca é que proxectos que merecen a pena ser financiados teñan que ir buscando financiamento moi pequeno en un montón de solicitudes que implica un montón de trámites. Queremos que é moito mellor a concentración, por lo tanto, o que fixemos foi concentralo en proxectos potentes. Eso implica 400 millóns de euros e ahora veremos canto se podría financiar a través dos fondos Next Generation. Entendemos que non menos dun 15%, que é o que financiamento mínimo que se está cadando, pero, bueno, veríamos porque o PERTE non está convocado, por lo tanto, tampouco lle podo falar de cales serían os plazos. Isto parte un pouco da ausencia de iniciativa, unha vez que o Estado decide concentrar as iniciativas en materia de Next Generation, o que se detectou non só pola Xunta de Galicia e por outras comunidades autónomas, sino polo propio sector cultural, é que non se está pensando en ningún PERTE no eido da cultura. Por lo tanto, o que facemos é movernos do outro lado, facilitando as cousas, traballando con tempo, dicindo aquí están proxectos que cumplirían as condicións que a toda agora se está dicindo que terían que ter proxectos para ser financiables por fondos Next Generation. Por lo tanto, o Goberno Central móvase e convoque un PERTE cultural ou transfira, descentralice os fondos Next Generation ás comunidades autónomas para que podamos facelo nós. É un pouco unha proactividade ante a non actividade en materia cultural en axudas Next Generation do Goberno Central. Se trata simplemente de ir gañando tempo e ademais é unha demanda do sector. Xa digo, máis de 120 entidades do sector cultural galego e empresas nos demandan que fagamos isto e o fixemos conjuntamente. Boas tardes, pois, cambiando a outros temas de actualidade, eu queríalle preguntar polo novo proxecto do que está falando ENCE. Considera a Xunta que esta é unha posibilidade para que a fábrica actual saia da ría de Pontevedra, que por outra parte era algo que iba nalgún programa electoral do PP, no 2009, se non lembro mal, por exemplo. E tamén, por outra parte, o vicepresidente segundo hoxe está nunha reunión coa empresa. Non sei se participou de algún modo no Consello, porque eran ao mesmo tempo. Entón, quería preguntar se a Xunta considera que é máis relevante que estea nesta reunión ou no Consello. E, por outra banda, queríalle preguntar que opina de que os medios públicos galegos fosen condenados xa en firme por unha sentencia que considera que houve unha persecución a un traballador pola súa actividade crítica. Gracias. Bueno, vamos a ver, a primeira pregunta. Efectivamente, vostede mesma o di no enunciado a súa pregunta. No ano 2009, creo que a postura da Xunta de Galicia respecto á permanencia en ENCE está absolutamente clara dende hai bastantes anos. Por lo tanto, vemos que en ningún caso a industria galega, e moito menos a área de Pontevedra, se pode permitir a saída dunha industria que crea 500 postos de traballo directos, moitos máis indirectos, e que ademais é un elemento fundamental para o sector agroforestal galego.
E respecto ao proxecto que esta semana se deu a coñecer, bueno, primeiro, tal como se nos explicou a nós, isto seguro que é así, é complementario de Pontevedra. De feito, unha parte da produción da nova instalación viría do que se fabrica en Pontevedra. Por lo tanto, o problema en Pontevedra está en que poida permanecer ali, a pesar dos esforzos que están facendo algunhas administracións para que eso non poida ser así, sin dar absolutamente ninguna alternativa. Nos consideramos que eso non é viable, non nos podemos permitir o luxo, moito menos nestes momentos, de perder eses postos de traballo, e, polo tanto, a nosa postura vai por aí, e de apoio a todo o que sexa, ademais que ten que ver coa economía circular, encaixe nos fondos Next Generation, a todas as iniciativas económicas que veñan por ese lado. A presencia do seu vicepresidente primeiro precisamente ven de que consideramos que é algo importante para o futuro de Galicia, por tanto, considero, é o que presido o Consello da Xunta, perfectamente compatible que unha parte da súa mañán o poida dedicar a apoiar unha iniciativa que vai supoñer moitos postos de traballo. Respecto á última pregunta, bueno, é unha sentencia judicial, pouco máis teño que dicir. Creo que non é a primeira vez que me fai esta pregunta, o que me fan esta pregunta, a resposta non varía respecto ás sentencias judiciais e pouco máis que dicir. Boas, presidente. A partir de mañá xa non ten vixencia a tarxeta básica, que funcionou moi ben durante a pandemia, atendendo a moitas familias, pero as entidades contra a pobreza din que seguimos nun contexto moi complexo, quizá máis coa inflación. Se ten previsto algún tipo de prórroga ou algún tipo de tarxeta que sexa complementaria ou que funcione de xeito similar. Sobre sanidade, nas últimas semanas hubo un par de dimisións de xefes de servizo, hoxe pola tarde hai un par de manifestacións. Como casa isto, o descontento xeral que hai co discurso oficial de que a sanidade está ben, ou peor que no bipartito, que non sei, porque era moi xove se había tantas dimisións ou non. E logo, sobre as 6, a reunión desta tarde, vostede dixo estes días que quería acelerar o proceso para ter todas as alternativas en riba da mesa. Que resposta se recibiu aos proxectos que presentou a Xunta de Alternativas de Mobilidade? Gracias. A primeira pregunta, perdón, era que estaba co segundo. Sí, vamos ver. Bueno, a tarxeta básica foi unha medida excepcional adoptada durante a pandemia por a situación excepcional que había. Xente non podía directamente, había moitas restriccións en moitos sectores económicos e impedía que moita xente directamente poidera traballar e, por lo tanto, era necesario axudar a todos os sectores, especialmente os máis desfavorecidos. Esa era a finalidade da tarxeta básica, situación excepcional que agora mesmo, afortunadamente, polo menos respecto á imposibilidade que había de traballar nese momento, non a hai. Por lo tanto, rematada a situación excepcional, polo menos nesa intensidade, rematada esa medida para esta situación excepcional. Iso non quere decir que as medidas de apoio á Xunta de Galicia non continúen en vigor noutros moitos eidos, sobre todo o que ten que ver con inclusión social. A Risga, 50 millóns de euros investidos na Risga cada ano, o bono social térmico, ese complemento de 100 euros e, por suposto, todo o que siga facendo falta en función de como evoluciona a situación, pero, digo, unha medida para unha situación excepcional remata cando remata a intensidade desa situación excepcional, sin que en ningún caso remate por elo as axudas da Xunta de Galicia frente ás emerxencias sociais. Eso o temos e o vamos seguir tendo clarísimo. Respecto á pregunta que ten que ver co Sergas, bueno, eu non sei se había, de logo, o que non ten ningún sentido é que se diga que todos os problemas da sanidade pública en Galicia e fora de Galicia, e agora e antes, son novos e só ocorren agora. O que pretendín decir durante estes días, e de logo sigo mantendo, é que son problemas que había antes, problemas que hai agora e, polo menos, problemas que, e, polo tanto, problemas que temos que intentar solucionar sen ninguna dúbida. Xa moitas veces me escoitarían decir a mí, o Conselleiro de Sanidade, o importante é que certas medidas que non podemos tomar nós, que dependen do Goberno Central, sexan tomadas canto antes. Iso é fundamental, e mentras non se tomen, e mentras siga esta parálisis, será moi difícil solucionar determinados temas. Mentras, a Xunta de Galicia está facendo o que está na súa man. Onte mesmo chegamos a un acordo con todos os representantes sindicais para esa cantidade de maiores que o que intenta, creo que imos conseguir, dado ese consenso que hubo, é remunerar o maior esforzo que teñen que facer os profesionais mentras a creación de novas plazas de médicos siga bloqueado, polo menos non siga coa intensidade coa que debería haber. Por tanto, creo que se están facendo cousas, entendo, por suposto, respecto calquera manifestación de descontento que poida haber, e ao mesmo tempo agradezo tamén que cando as cousas se fan ben, pois se recoñeza, como se facía onte con ese acordo unánime de todas as forzas sindicais, para ese complemento que se pechou cos Sergas.
Terceira, perdón, sí. Bueno, imos ver, hai unha reunión convocada esta tarde con representantes do Ministerio. Bueno, imos agardar a ver o que nos contan. Eu dicíalles que a semana pasada recibi unha chamada á Secretaria de Estado da señora Pardo de Vera dicindo que nos darían toda a información e que mentras pois, nos pedía a lealdade institucional. Creo que o que practicou a Xunta de Galicia dende o principio en este asunto, pero o certo é verdade que unha semana despois desta chamada non recibimos durante estes días absolutamente ninguna información, co cal esperamos que a información que se nos suministreose sea unha información exhaustiva e, polo menos, diferente ao que pasou todo agora, que foi nada. Saben vostedes que elaboramos e enviamos, creo que moi pouco tempo e bastante ben pensadas, e agradecín naquele momento os técnicos da Xunta de Galicia o esforzo que fixeran para poñer enriba da mesa 3 alternativas de relativamente rápida execución. Non recibimos ninguna contestación por parte do Ministerio, espero que se nos diga hoxe cal é a opinión que teñen, se as ven viables, se poden empezar a executar xa, porque o tempo sigue pasando e os problemas, especialmente para determinado tipo de transportes, que son unha parte importante da nosa actividade económica, siguen ali, ademais das incomodidades e ademais do que supón que un acceso a Galicia tan importante siga no estado en que está, sin que saibamos por que pasou e, sobre todo, cando se vai a arranxar e cales son as alternativas. Eu espero que hoxe se nos den moitas explicacións. Se nos pideu lealdade, creo que lealdade estamos observando, pero tamén imos ir con toda a exigencia do mundo. E a estas alturas creo que hai que empezarse a falar de plazos, de alternativas e tamén das causas no que se saiba. Por tanto, eu agardo que hoxe se corresponda a actitude que tivo a Xunta de Galicia ata o día de hoxe. Bos días. Sobre o proxecto de Reganosa EDP, onte a Xunta amosou o seu compromiso coa tramitación, co impulso da fábrica de hidróxeno. Ese proxecto conxunto incluía parques eólicos e unha hidroeléctrica reversible. A fábrica como tal consumirá bastante enerxía e os proxectos de enerxía renovable vinculados a ela aínda non están autorizados. Esa fábrica está condicionada a que saian adiante os proxectos autorizados ou a Xunta vai a tramitar igualmente? Bueno, hoxe presentou como anunciou onte os representantes de Reganosa e de Renovables, presentou a solicitude para que poida ter unha tramitación con reducción de plazos, bueno, todo o que supón esa declaración vai ser a primeira. Por lo tanto, empeza a tramitación e iremos acompañando esa tramitación das circunstancias. Dende logo, a Xunta de Galicia lle gustaría, creemos que un proxecto, ademais un proxecto con moitísimo futuro, nos lo explicaban onte, se empezou falando de hidróxeno verde, un proxecto maduro xa ben presentado e que se pode empezar a executar. De hidróxeno verde se empezou a falar en Galicia hai 2 anos, se empeza a falar agora en moitos outros sitios e eu agardo que teña todas as posibilidades tamén as que dependen do suministro eléctrico para que se poida facer. Por tanto, os empezou a tramitación e agardemos que poida ser viable. Recordo tamén, de todas formas, que estaba estruturado en fases. Falamos dunha primeira fase e despois tería outras ampliacións que demandaría outras necesidades. Boa tarde, presidente. Galicia opúxose onte ou mostrou o seu desacordo ca proposta da Lei Estatal de Residencias. Queríamos saber un pouquiño cales son as razóns desa negativa, non, da Xunta. Da Lei Estatal, perdón? De residencias. Bueno, de cuidado. Sí, perdón, que non entenderán. As razóns desa negativa, non? E a segunda cuestión era saber se desde a Xunta estudiase pedir cambios nos prazos para que Ence poida facer a súa planta nas Pontes antes de 2030. Gracias. Sí, bueno, primeiro, sobre a primeira pregunta, que non só foi Galicia, foron outras moitas comunidades autónomas, algunhas gobernadas polo PSOE. Este novo modelo que se nos dá a coñecer sin ninguna negociación, o que vai supoñer ao final, na nosa opinión, e despois de analizalo, aumento de costes e peor atención aos residentes. Galicia ten o seu propio modelo de residencias que presentou, que está empezando a implantar, e que, polo tanto, creemos que é válido. Non parece normal que se nos quere impoñer un modelo que creemos que é peor, insisto, vai custar máis, vai supoñer menos capacidade en moitos centros, vai supoñer desplazamento de residentes que ahora poden estar máis cerca dos seus domicilios e vai supoñer, ademais, un aumento de costes sin que haxa beneficios ao mesmo tempo e sen que haxa ningún plantexamento por parte do Goberno Central de como se van financiar eses maiores costes, porque é moi fácil facer unha lei e impoñer obrigas económicas encima sin consensualas e cando se cree que é peor. Esas son as razóns
da nosa oposición, pero así se está manifestando tamén outras moitas cousas. Xa non falo do sector, falando de administracións, outras comunidades autónomas, nos consta, non sei se o teñen dito públicamente, eu penso que sí, non todas gobernadas polo Partido Popular, que tampouco están de acordo con este novo modelo. E respecto a pregunta, perdón, de Ence Calera, bueno, Si a Xunta pensaba, o sea, pedir que se cambiasen os plazos para que a planta pudiera nas pontes antes de 2030. Bueno, o outro día o que veo a plantexarnos o Consello de Administración, representantes de ENCE, é o seu interés en explicar, en plantexar a viabilidade deste proxecto, que hai un proxecto aí. Por lo tanto, pouco respondendo parecido na mesma liña, perdón, porque pero probablemente con máis inconcreción neste caso, porque o que se viña a falar é da posibilidade de empezar a estudiar a viabilidade no caso de ENCE. Bueno, veremos cales son os plazos. Dende logo, poño que ENCE aspira a ter financiamento de fondos europeos e, por lo tanto, está suxeito a unha serie de plazos. Non sei agora mesmo, dende logo, onte nos deron o nivel de detalle de como estarían executados os prazos e cales serían as concrecións e os implicacións do punto de vista do financiamento. En todo caso, como resposta xeral, lle diría que a nosa intención é darlle todas as facilidades posibles ás empresas que queran plantexar aquí investimentos nos que primeiro aporta unha parte importante de capital privado, non só falamos das axudas públicas, pero tamén unha aportación importante de capital privado, creo que eso son os que deberían merecer o apoio dos fondos Next Generation. Iso foi o que nos pediron cando nos dixeron que priorizáramos contratos e moito máis en zonas especialmente necesitadas de alternativas, como é a zona das Pontes, onde se van a instalar estas dúas factorías. Bos días, presidente. Mañá ten a reunión co rei Felipe VI, quería preguntarle como encara. Tamén preguntarlle se xa ten resposta do presidente do goberno da petición de reunión e que pensa do retraso en facela. Gracias. Pois mire, efectivamente, mañán teño a reunión con a súa Majestade del Rei, agradecido, porque o tomo como unha deferencia, non hacia a miña persoa, por suposto, sino unha deferencia hacia Galicia e unha resposta do Rei que o que expresa é o seu interese en coñecer as necesidades de Galicia ahora mismo, a situación e todo o que lle quero trasladar. Por tanto, agradezo esa mostra, primeiro, de respeto institucional da Casa Real e, sobre todo, de interés por Galicia. Así o tomo e mañá vou intentar trasladarlle cal é a nosa situación e as nosas aspiracións. Non é o mesmo plantexamento que me gustaría facerlle, por suposto, ao presidente do goberno, señor Sánchez. 50 días deben ir agora dende que lle solicitei esa audiencia, non é que non se producira, é que non tivemos nin contestación. Por lo tanto, fala primeiro teño que decir así, pouco respeto institucional, creo que cando mínimo unha contestación sería procedente e, sobre todo, e o máis importante todavía, de pouco interese polas necesidades de Galicia. Todas as necesidades que a min me gustaría terlle planteados hai moitos días, ninguna se solucionou, sino que están agravadas e dependen directamente, eu quero plantexar cousas nas que necesitamos a implicación e queremos que a competicións moi justas do Goberno Central. Por tanto, esta falta de interese, este non poder facer un oco na senda nin para contestar, en fin, demostra ben as claras, por moito que lle intenten defender dende o seu grupo no Parlamento, e que agora mesmo, para o señor Sánchez, Galicia parece ser que, dende logo, non está nas súas prioridades. Presidente, sobre infraestructuras, no caso de que o Ministerio de Transportes e Infraestructuras do Goberno Central non dea prazos nin alternativas para a A6, cal sería o seguinte paso por parte da Xunta? E unha segunda cuestión, ten algún tipo de información ou comunicación da Administración Central sobre os trens abril para o BBB? Bueno, a primeira pregunta, é que eu non me creo de que non nos vayan a dar ninguna alternativa despois do tempo que pasou, que xa vai casi un mes desde que foi a primeira caída do viaducto, supoño que é tempo de abondo, polo menos, para falar de alternativas. Sería inaceptable que non as houbera. Outra cosa é que sexa máis ou menos aceptables, que nos poden escoitar, facer as matizacións. Non consideraría en ningún caso que hoxe eso non se vai a plantexar. Se fora así, insisto, sería moi complicado de aceptar. A Xunta de Galicia, volvo a decir, propuso hai unha semana, como coñecen, esas alternativas, e se eles non as teñen, aí temos as nosas. Supoño que non tería ningún problema en executarlas. O terceiro escenario, que nin eles teñan, nin lles valgan as nosas, sería tan difícil de aceptar que prefiro non consideralo agora mesmo esta rolda de prensa. En todo caso, a Xunta non se quede de brazos cruzados, eso poden telo por seguro.
E respecto a outra, a pregunta dos trens a abrir, pois efectivamente, no mes de xaneiro a ministra de Transportes volveu a reafirmar o compromiso do Goberno Central para que no mes de xullo, empeza mañán, os trenes abril estiveran en funcionamento. Polo tanto, o AVE non chegara solo como ata agora a cidade de Ourense, sino ao resto das cidades galegas onde estaba comprometido. Non tivemos ninguna noticia, nin a favor nin en contra, co cal, cando hai un compromiso tan explícitamente manifestado como do mes de xaneiro non se nos dixo que non estivera en pé, habería que supoñer que o día 1 de xullo os trens van a chegar. Como todos sabemos que eso non vai pasar, hoxe mesmo lle mandarei unha carta á ministra, dentro do respeto institucional, manifestarlle, primeiro, a nosa máis enérxica, a palabra non é repulsa, pero o non entender por que levamos todo este tempo sin noticias despois dese compromiso explícito, porque cando intentamos facer contactos nos dixeron contactos informais que tranquilos que todo iba ben, porque mañán empeza o prazo comprometido e non sabemos absolutamente nada. Por tanto, o primeiro que diremos e, sobre todo, o que pediremos é certezas. Non podemos seguir así, non podemos seguir facendo, despois de tanto tempo esperando, declaracións públicas que quedan moi ben nese momento, pero que despois se demostra que non é verdade e, ao final, o resultado é que chegan os plazos e os trens nin están, nin, sobre todo, se sabe cando van a estar, porque digo que igual de malo de non telos é non saber cando se van a ter, non poder facer planificacións, estamos en pleno ano Xacobeo cunha afluencia enorme de persoas de fora de Galicia a nosa terra, todas as empresas que se dedican a planificar viaxes tampouco teñen información, non sabemos nada, en fin, creemos que isto non é de recibo. Me gustaría preguntarlle directamente ao señor Sánchez, pero, bueno, na liña da pregunta anterior non me está dando oportunidade, por algo será. Hola, boas. Onte o alcalde de Pedrafita falaba de chapuza, directamente chapuza, ao referirse a ese tramo, ou ese conxunto de tramos que se fixo na A6 a altura dos Ancares, Bierzo-Ancares. Un informe, xa comentaba aquí, a semana pasada, apuntaba que se poderon utilizar elementos prefabricados nesa autovía que custou 10 euros cada kilómetro destes 54 tramos que se fixeron no seu día. Cree vostede que iso foi unha chapuza e que haberá que pedir responsabilidades en todo caso ás empresas adxudicatarias desa obra? Primeiro está en investigación, supoño, pero xa con precedentes do que aconteceu en Xénova é probable que teña que ver tamén con temas das infraestructuras utilizadas neses tramos. A pregunta é, cree que habería que pedir responsabilidades directas ás adxudicatarias, as empresas adxudicatarias deses tramos? E despois, volvendo un pouco co tema de sanidade, onde hubo unha dimisión, fai uns días había dimisións de xefes de servizo, a súa sanidade levou unha iniciativa popular ao Parlamento, concellos están criticando a Xunta pola situación da atención primaria. Non cree que este tema máis alá de un acordo salarial que acadou efectivamente onde cos sindicatos necesitaría unha mesa de diálogo con distintos sectores implicados para buscar unha solución a longo prazo a un tema que efectivamente non vende agora, que vende de hai tempo, é dicir, unha gran mesa na que estén distintos sectores para abordar a ver que pasa nisto. E relacionada con esta, hoxe temos unha incidencia do 50%, incidencia do 50% de taxa de positividade da COVID. 50% cando a media é un 5%. Xa sei que este tema ahora parece que, efectivamente, está no brán, xente parece que non cumpre tanto as estritas normas que nos tocou como fai meses, pero quería saber se ten convocada a Xunta algunha xuntanza do Comité Clínico para avaliar novas medidas, posto que efectivamente a taxa dun 50% de posibilidade e hoxe había casi 2.000 novos contaxios o día, significa que non se están tomando mellor as medidas adecuadas. Non digo pola Xunta, digo en xeral, socialmente. Gracias.
Vale, moi ben. Vamos a ver, a primeira, xa sabe vostede máis que eu, si avanza esas conclusións. A ver, insisto, o que nos contan esta tarde. Nos dixeron, a ministra na reunión na que tuve en ocasión de estar eu hai 2 semanas en Pedrafita que se poñían a investigar inmediatamente as causas tamén e que nos pedía uns días, bueno, pues todo aquilo que se decía era imposible acceder nese momento, ni siquiera con dros. Bueno, pasaron 2 semanas. A ver o que nos contan de todo iso. Efectivamente, esta semana hubo manifestación nese sentido. Tamén hai xente que fala de esas obras de emerxencia que se fixeron. 25 millóns. Por un pouco máis se facía un viaduto novo. 25 millóns que agora mesmo están no fondo do viaduto, ali no chan, a metade. En fin, todas esas cousas, por suposto, haberá que explicarlas. Eu agardo que quen está facendo investigación nos empeza a dar as explicacións canto antes e responsabilidades, por suposto, se as soubera, terán que ser exixidas. Insisto en que creo que esta tarde algo nos deberían decir e se non nos dixera nada, pois sería bastante preocupante. Respecto á situación da sanidade, eu creo que levamos falando, intentándolo polo menos con todos os sectores que queren falar, dende o principio, sectores sanitarios, tamén con responsables políticos, tamén con asociacións. Creo que isto é un diálogo continuo e por iso temos claro cales son algunhas das solucións e por iso aquelas que dependen de nós as tomamos e as que non dependen de nós demandamos que se tomen, pero creo que por falta de falar e de análise non é en absoluto. E por último, a situación da COVID que decía vostede, efectivamente, coñecemos unhas cifras que o que nos dan outra vez un toque de atención sobre que a pandemia sigue entre nós. Non son as circunstancias, efectivamente, dos momentos máis graves en todos os sentidos, pero sigue habendo contagios e, polo tanto, non podemos pensar que todo isto pasou. Por iso, esa chamada a prudencia que facemos sempre. Estamos vendo, efectivamente, as cifras destes días, comentábamos o Consello de Sanidade, esperables en certa medida logo das grandes concentracións da semana pasada, festas de San Xoán, moitos rapaces que saliron fora logo da Bao e volveron agora, estiveron noutras zonas de España, en fin. Todo isto que pode explicar estas cifras, o que lle podo asegurar é que a monitorización dende a Consellería de Sanidade, da Sanidade Pública Galega, sigue sin ninguna dúbida. Seguimos nunhas cifras que afortunadamente non son, a pesar de que son cifras que nos teñen que preocupar, non son as cifras que nos tiñan que alarmar como nos alarmaban hai uns meses, pero en todo caso a situación está aí, preocupación sigue habendo e se houbera que facer algún tipo de xuntanza e tomar algún tipo de medida non lle caiba dúbida que a Xunta de Galicia o promovería ou a faría, pero aí estamos ao criterio dos expertos e polo de agora nos din que non é necesario facer esa reunión, se fora necesario faríamos sin ningún problema. Alguna pregunta máis? Moi ben, moitas gracias.